cortámoslo, editámoslo, perfecto. Para, si podes, seguido. Aldeia por aldea, aldea por aldea, aldeiña por aldea, con el moscoso non. É que se impone un nivel óptimo de voces. A idea xurdiu do tema da homenaxe que lle deron á Academia da Lingua ao Centro Ramón Piñeiro a un veciño noso, José Augusto Bentín, que morreu no ano 42 e tal, e recolleu así, foi recollendo cantijas, ditos, refráns e movidas así, todos eses manuscritos colleunos, bueno, por intermediación de Fermín Bouzabreis, se non me engano, colleunos á Academia, ao Centro Ramón Piñeiro, e fixeron unha homenaxe aí no casino e tal, aí, en Moscoso. E nada, un dos nosos curas, Lence, comentounos de facer así un rollo un pouco distinto, de facer así un rollo só rap, con cantijas e movidas así. Ir botándolle un ollo pa... Mentras acaba aquí de... Está no alto, aí... Botámoslle unha cantija xa agora mesmo. Que máis troño? Bueno, son de das 10, pero son do pueblo. Sí, pone, no que é. Ay, aldea de Moscoso, aldea que todo ten, boa matan, boas peras, boas rapazas tamén. Que vos parece a idea esta de facer unha canción vos, con nós, con rapazas novos, de xuntar así cousas de aquí de Moscoso, iso que vos parece? A min parece ideal. O que quería ter eu era a vos edad, para vos acompañaran que sea a Lourizán. Así. Eu que queres que che fale, meu fillo? Eu digo que está estupendo. A mí me encanta, ademais nós maiores no medio de vos todos así novos, é unha maravilla. Aquí en Moscoso hai para cada traballo que había no campo, había a súa cantija. Seu tono e as súas cantijas. Ai, viñan dos vellos. Se viñan dos vellos. E nós íbamos cantando porque nós íbamos ás labradas e ás rachadas, que xa sachábamos de 13 anos e de 14. O novo disco vai moi ben. Estamos agora xa preparando 3 temas para acabar de gravalos. Temos outros cuantos en mente, varias colaboracións. Nada, esperamos que a ver si a finales deste ano ou a principio do que ven temos xa unha cousa preparada. Pouco máis, esperemos que sea un pouco máis contundente co anterior. Nada, despois xa volver a tocar, pero estamos un pouco parados. Eu vou ir ao Brasil en que non tiña diñeiro para que dixan as mozas, vale ben o brasileiro. Viña carra pucheiriña na costa do areiro, o que barato sai caro, o que vou custa diñeiro. Que tal se vai Mariano con esa túa Manuela? Ela que boa, que mala, paso xa noite con ela. Ai, que piñeiro tan alto, que piñas tan amarelas. Que palabras ten os homes, quen se lle fiara nelas. Ai, la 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 la, ai, la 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 la, ai, la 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 la, ai, la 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 la. O muiño de meu pai, eu veñe soy o tercero, cando está alto baixalo, cando está baixo mercelo. Teño un muño moi fariña, teño un forno con de pan, teño unha muller bonita, xa estou feito un capitán. En canto ás novas bases, pois vais a notar unha evolución na produción bastante grande. Os medios son maiores, os premios que recibimos e cos concertos aí que demos bastantes fai no 2007, pois a verdade é que nos deu para pillar bastantes sintetizadores, un sampler, vai facilitar a construcción da música. E por outra banda, seguir na liña oscura de sempre. Inevitable. Aparta loureiro verde, deixa clareada a lúa, estou perdida no monte, non vexo causa ningunha. Pois, agora, como decía o Che, hai máis medios, ten que ser algo máis premeditado. Eles, cando lle gravei o primeiro disco, xa levaban un tempo tocando eses temas, e se trataba simplemente de plasmar o que había aí, non? E agora temos que facer algo máis premeditado. O
basura esa música tradicional. Rosa da Coneja aquí. El hip hop, tío. O mesmo disfruta cara. Andrei que temos oso pequeniña por ser, que nunca vamos a ser desear de ser. Andrei que temos oso pequeniña por ser, que non te va por ser desear de ser. O que